E ela... Do barco de Valdeorras. Pero a esa distancia non é un problema, Antonio. Telefónicamente non. Claro. Pero en carretera son 2 horas. Claro, pero falades todos os días. Sí, sí, sí. É o que acabas de decir. Polo menos xa teño con quen falar. Sí, é verdade. É curiosa a historia de Antonio, porque ti chegaches aquí no mes de xuño, pero a túa historia empeza o día 21 de xullo vendo o programa. Sí. Ti viñaches aquí, contaches que estabas só, que necesitabas compañeira e tal, pero logo foi cando vendo o programa empezou a cambiar a túa vida. Sí, porque xa cando viñen aquí, esa chica chamou interesándose por min o día que eu viñen por primeira vez aquí. Entón, o día que me vela, pois, dixen, pero este é a que me chamou a mí, bueno, unha das que me deste na lista. E chamei a ela o día que me vela aquí, e así empezou a historia. Xa, claro, pero ti vela aí e diste, esta é aquela que me... Como a recoñeciches aí? Pola voz. Pola voz? Claro. Porque... Xa se empezou a facer tilín aí nese momento? O primeiro día que eu estuve aquí, pois, só foi a través do teléfono. Entón, pois, eso. En ese momento, cando a viches, pola voz xa a coñecías e dixes, sí, esta vai ser a muller que me vai cambiar a vida. Pois con eso, con esa idea é que me cambia a vida. Está cambiando, claro, Antonio, está cambiando. Claro, estás dicindo ti, eu pola voz conocina, pero cando a viches, esperabas que fose así? Esperabas que era así, ela? Bueno, sí, xa se vía que era boa persoa, a través da voz xa se lle notaba. Boa persoa, amable, traballadora, incluso boa cociñeira, que cociñou moi ben. Sabes que pasa, Antonio? Acabas de decir unha cousa tan importante e gustoume como fixeches, porque eu pregunteiche, díxenche, ti pensabas que era así? E ti dixestes, sí, boa persoa, pola voz e demais. Estás pensando no interior, non só no físico. Eu pido un aplauso para ti, Antonio. Gracias. Sí, señor, Antonio. Eso honrache moito. Honrache moito. Porque ti importache eso, o que nos viñestes pedir aquí. Claro. Que sexa unha boa persoa. Sí, sí, sí. E cariñosa. Claro. E que che respete e ti respetala a ela. Eso sí, sempre. E cando foi o momento do biombo, que eu acórdome perfectamente, ti como viviches ese momento? Bueno, estaba deseando verlle a cara, coñecela personalmente. Levabas toda a vida solteiro, Antonio. Sí, sí, sí. Toda a vida. Nunca tuvera outra parella. Por qué? Porque a timidez ou como se lle queira chamar, pois dábame corte entablar a conversa coas mulleres, pedirlles de bailar nas festas, porque, bueno, naquel intre ainda che iban bailando, pero agora prefiren estar entre elas bailando soas, moitas delas, non todas, claro. Claro. Entón, pois, eso xa era o que máis me daba, xa era tímido, entón, se che negaban o baile, pois, se non che querían dar o baile, pois é pior aínda. Afectábache, non? Claro. Claro. A moral viña xa baixo. Sí, claro. sí. Pero ti cal era o medo que tiñas a hora de falarlles ou pedirlles bailar? Que era o medo, o que te impedía a chegarse ás mulleres? Pois non sei, é que me daba abrir conversación con elas. Tiñas medo que che dixeran que non? Bueno, eso xa era no que un pensaba sempre, que che din que non. E veste abaixo, claro. Claro, entón, xa hai que dir, pero non xa o tes, porque non te dirixes a... Bueno, esa... Claro, se nada xa estabas, Antonio. Claro. Non había que dar o paso, pero faltaba ese valor, ese impulso pola timidez que tiñas, non? Sí. Lembramos como chegaches ti a esta situación na que estás, ou estabas, de soidade. Ti estás solteiro, vivías na casa con teus pais, pero chega un momento que morren teus pais. Si, meu pai morreu hai 11 anos e medio e miña nai vai facer 7. E logo quedaches con túa irmá, pero túa irmá Non, casou... a miña irmá xa casara antes de falecer os pais. Entón, aí quedas só. Desde que faleceu a miña nai, pois aí quedei solo, 7 anos. Entón, agora xurdiu esta oportunidade de tentar encontrar parella e de momento está encauzada a cousa. Vai por bo camiño, non? Vai.
se te está cambiando a vida. Sí que cambia, sí. Eu creo que che cambiou a vida desde o momento aquel en que lle fixemos así ao biombo, Antonio. Sí, sí. Sabes que me estou acordando? A ver, dime. Cando retiramos o biombo pouco a pouco, e de repente eu parecía unha locomotora repetíndoche. Antonio, é a primeira vez que che agarran da man? E Antonio que dixo? Que sí. Antonio, é a primeira vez que che dan unha caricia a unha muller? Sí. Foi a primeira vez de moitas cousas, Sí, sí, Antonio. Nunca na vida unha muller che dará unha caricia, unha garimo na meixera. No, nunca. E entón que sentiches? Pois sentín o que xa... o que... sentín o que tiña que haber sentido moitos anos atrás. O teu primeiro bico, Antonio, a que idade fora? Bueno, eso xa non me recordo siquiera. Os 40 anos, Antonio, eu si me acordo. Sí, 36, 38 anos. Por aí sería. E iso foi esa timidez toda que che fixo chegar hasta aí. Claro, sí. E o cuidado que ti lle dedicastes tamén a teus pais. Tamén. E agora non é un bico solo. Agora supoñemos que hai máis bicos e máis agarimos. Sí, sí. Agora a cousa está ben encamiñada e agardemos que siga así por moitos anos. Eu, Marcial, público, paréceme, cando falo con Antonio, ti corríxeme, Antonio, que me pode equivocar, é como se estuvera falando cun adolescente. Sí, pois claro, porque... Digo por as primeiras veces de moitas cousas. Sí, claro. Non? Sí. E iso que bonito é vivir unha adolescencia a túa idade. Pois claro que sí. Cando xa pasaron moitos anos por enriba de vivir este momento é moi agradable. Volves sentirte novo. Sí. Eu estou pensando, Antonio, no que lle acabas de decir a Loli, ¿no? Cando che preguntou que sentiches nese momento, e ti dis algo que tiña que sentir hai moitos anos. Sí. Moito tempo atrás. Moito. Como que estás arrepentido de non dar o paso moito antes. Claro que estou moi arrepentido. Xa o pensei hai uns anos para atrás, dixo, pero esta situación miña tiña que haber botado un paso á frente daquela xa antes de ir á mili, que algúns na mili xa decían que tiñan moza. Pero bueno, xa non digo antes, pero xustamente despois de haber volvido da mili, pois tiña que haber empezado a cortar. Igual non déchelo paso pensando, ou porque non sabías que podías chegar a sentir o que sentiches o outro día. Sí, claro, iso é verdade. E o outro día, cando sentiches o que sentiches, que ainda sigo sin saber o que foi... Pero xo dixo. No, dixo, sentín algo que tiña que sentir hai moitos anos, pero non dixo o que. A ver, Antonio, ti podes describir o que sentiches? Sentín a caricia dunha muller, a amabilidade que ten esa muller, todo eso. Que che pasou polo corpo, pola cabeza? Pasoume que o que falábamos antes, que isto xa tiña que haber sido hai moitos anos. Mira, repítelo constantemente, o de isto xa tiña que ter sido, isto tiña... Cada un viviu a súa vida. Para atrás non podes ir. No. Pero para adiante podes. Sí. E tes ganas de facelo. Claro. E con ese nerviosismo, non, que estás, esa timidez que dis ti, eu estou pensando, no día 25 de xuño, levábamos 25 días de programa, no que che foron a buscar un membro do equipo deste programa a túa casa, e che traía para aquí. Que pasaba pola túa cabeza? Como viñas nese coche? Bueno, viña coa idea de darme a coñecer e decir o que busco. Unha parella para convivir, que sexa boa persoa e todo iso. Pero ti en algún momento se che pasou pola cabeza a donde vou mi madriña, dá volta xa que quero volver á miña casa? No. A verdade é que non. Bueno, en principio, xa hasta creo que che comentara a ti aí no pasillo aquel día, que me parecía moi longo o programa, pero despois unha vez que pasei del, dixen, ainda se me fixo corto. Efectivamente, despois ainda tiñas moitas ganas de falar, Antonio. Porque o público, igual que hoxe, aplaudíache moito. Sí, aplaudía. Acordaste? Que che aplaudía? Sí. E sabes o que che estou notando de diferencia? Que hoxe estásme mirando aos ollos. E o primeiro día non eras capaz de facelo. Non, porque a primeira vez ante as cámaras, pois sempre un está medio así, medio acobardado. E ti sabes, acobardado, ti sabes o valiente que eres solteiro, primer bico aos 40 anos,
sin muller ninguna que che dera ningún agarimo durante toda a túa vida. Sí. Toda a vida metido ali en Palas de Reis na túa aldea. Subes to coche e acabas de decir, en ningún momento pensei en dar volta atrás. Non, non pensei, non. Eso é de valientes. Ti sabes cantos homes e mulleres hai na súa casa que non se atreven a vir aquí? Sí, hai bastantes pola zona aquela e hai varios tamén na mesma situación que a min, pero bueno. Ti serías capaz de mandarlles unha mensaxe a eses homes e mulleres para que se atrevesen a vir aquí e que lle cambiase a vida como a ti? Non sei se atreven, senón a verdade é que non. Pero ti que lles dirías? Bueno, que fagan, que pasen por unha experiencia máis, a ver si en realidade encontran a compañera que desexan ter, supoño que terán deseos de ter unha compañera tamén. Eu quero darche as grazas unha vez máis a ti e a todos e todas convidados, convidadas que pasastes por este programa, porque o que acabas de decir, en ningún momento pensei dar volta atrás.